atinar con arco de madeira ou rodar un aro como este. Prepárense para xogar como antes. Chega a Festa dos Xogos Tradicionais. Cando se fala de Xotramo hai que falar inevitablemente de Moimenta. Este sábado, día 2 de xuño, Xotramo volverá a trasladarnos a nosa infancia no recinto feiral Manuel María de Moimenta. Hai xincana de xogos populares, despois tamén haberá laboratorios de xoguetería infantil para xente máis miúda e tamén teremos obradoiros para facer xoguetes, de papiroflexia, campeonato de billarda, de bolos, arrebolamento de goxo, de sacho, moitas cousas. Tantas que chegan a 100 as actividades e xogos que o colectivo organiza durante todo o día de 11 da mañá a 6 da tarde en horario continuo. Xornada maratoniana de diversión popular con broche de ouro incluído. Para o peche da festa, Xermán Díaz, que a zanfoña, que foi o que fixo música para a peli de Dogs, e nada, que virá tamén el por ali para tocar un pouco. Invitarvos a todos a que veñades por ali para utilizar os xogos e argallar con todas as argalladas que temos. Ali vos esperamos. Unha cita na que se espera argallen 500 persoas e que no seu 10º aniversario conta de novo co compromiso provincial. A vosa presencia aquí na Deputación nos honra porque non só contribuídes co voso traballo aquí os veciños e moitos colectivos que levan traballado durante moito tempo vexan reflectido este traballo e este esforzo que están facendo cada día, senón que conseguides tamén que a Deputación e que a provincia se sinta orgullosa del. E para mostra unha petición do deputado o colectivo durante a presentación. No campo de golf de Augas Santas, aló en Pantón, celebras un torneo de golf moi importante no circuito femenino, do máis importante que hai en España, e eu teño dito que vamos a poñer as golfistas a xugar a billarda. Entonces, e así o fixemos nunha presentación xa de 2 anos para aquí e están convencidas e vamos a ver o que son capaces de facer con ese xogo tradicional. Iso verémolo o vindeiro xullo. De momento, este sábado en Moimenta aparcan o móvil e as consolas para dar paso ao xogo popular ao aire libre e renda solta á creatividade. Farano, ademais, cunha meta, que esta festa sexa declarada de interese turístico galego.